Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de Origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un producto Syngenta. Máis información na nosa web. 12 profesionais das adegas de Rías Baixas participaron na nova convocatoria do curso de inglés para adegas organizado polo Consello Regulador. Es una de las actividades que se organiza dentro del Departamento de Promoción, llevamos muchísimos años organizando y que la verdad venimos haciendo año tras año porque realmente hay interés y demanda por parte de las bodegas. Entonces, bueno, pues en esta edición pues han participado 12 bodegas de la denominación y, bueno, el profesor es el mismo, porque creemos que, bueno, pues, es el mejor perfil, pues porque es un inglés afincado en Burdeos, viticultor entonces pues da una formación muy específica, muy técnica de inglés del vino y que es fabuloso, la verdad, para as bodegas. Andrew Black, profesor de idiomas especializado no sector do viño, foi o encargado un ano máis de impartir esta formación que conta cunha gran demanda entre os profesionais. Es muy importante para esta zona, esta región de Rías Baixas, porque los mercados principales son anglosajones, Inglaterra y Estados Unidos. También creo que hay un enoturismo que está creciendo bastante en esta zona, donde es imprescindible comunicar en inglés. Y es que no es un curso inglés clásico, creo que hay muchos sitios en la ciudad para aprender inglés. Es para aprender el vocabulario muy específico y técnico, pero también para comunicar de manera comercial sobre los vinos de la región en general y de cada bodega de los participantes en el curso. Durante tres xornadas achegou novas destrezas en lingua inglesa aos alumnos pertencentes a distintos departamentos de atención ao cliente, relacións públicas, xerencia e comercial. Lo que es que tenemos 9 horas, es muy, muy poco, pero es que tenemos objetivos muy, muy específicos. Y empezamos con los temas del terroir, de la tierra y de las viñas, todo lo que hace diferente, único esta denominación de origen. Y luego el segundo día vamos a hacer más como describir la manera de elaborar el vino, porque ahora en Rías Baixas hay una evolución desde algunos años que hay no solamente vinos que no pasan, vinos no para criar, pero también para pasar en madera un poco y sobre todo sobre lías. Y entonces hay productos bastante distintos ahora. Y creo que tenemos ahora la posibilidad de hacer vinos aquí de restaurante de gran nivel. para maridajes muy interesantes. Entonces, cada participante tiene un producto un poco diferente ahora. Entonces, elaboración es importante y terminamos el día como hoy con la cata. Creo que sobre todo el albariño, que tiene un montón de características, estamos buscando lo que tiene en común como características, también las cosas diferentes. Hay vinos que están más complejos, otros que son más fácil beber. Entonces la idea es comunicar estas características de manera sencilla y comunicativa para conseguir el mercado. Dende o Consello Regulador apuntan que este curso é unha oportunidade para que o alumnado repase, practique e se poña ao día no uso do inglés. Por iso hai perfís moi variados entre os asistentes. Pues desde la vendimia o hace una cata de inglés o temas comerciales como emails, cómo mandarlos o solicitudes, bueno, toda la información necesaria y coge un campo muy amplio tanto de viticultura como la parte comercial y de marketing, muy, muy técnica en inglés, con lo cual pues nosotros creemos que es una formación pues súper adaptada a lo que es las bodegas, y después se completa también el último día con una cata práctica. Él trae diferentes vinos y se hacen catas comparativas y cada uno después de 2 días de formación pues va haciendo los tasting en inglés, explicando los vinos. Después cada bodega que participa trae su propio vino y se establecen estas comparativas, con lo cual, pues bueno, pensamos que tiene un componente teórico práctico súper, la verdad, súper bien adaptado a nuestras necesidades. Lo que encuentro en todos los cursos que hago en el vino, que la gente hace un poco de todo. Es que hay muchas chicas que son responsables de visitas, pero también de ventas, de un poco de administración, pero también tienen que conocer el lado técnico para recibir profesionales, porque son bodegas familiares, pero también hay cooperativas que tienen una gestión un poco familiar también, pero hay pequeños, hay también bastante grandes. A demanda vén dada en gran medida polo importante mercado de exportación dos viños de Rías Baixas. Hombre, es importante, sobre todo hoy en día, si quieres exportar, y bueno, dentro de la denominación de origen Rías Baixas, de las 178, 107 exportan. Entonces, pues bueno, al final si exportas, el idioma que se utiliza es el inglés. Entonces, bueno, pues es importante que tengan herramientas y una de ellas, pues lógicamente, es la lengua. que. Que bueno, pues al final en tu día a día, si estás exportando, es imprescindible. Tamén o pulo do enoturismo fai que o dominio de idiomas sexa importante para o desenvolvemento das adegas, un servizo máis que ofrecer aos seus visitantes. Efectivamente, y bueno, pues Galicia es una región que cada vez tiene más visitantes, más turistas por supuesto de España, pero de fuera de España, ¿no? Entonces, pues bueno, pues también tienes que atender este público en su idioma correspondiente. Y la verdad, las bodegas cada vez están trabajando más esta parte enoturística y bueno, pues uno de los contenidos también del curso era también esta parte también más técnica en inglés. El nivel de inglés en general en España, yo soy británico, pero vivo en Francia desde muchísimos años, y Francia tiene un poco los mismos retos, es que no es fácil para la mayor gente aprender inglés como, no sé, no, un otro idioma, pero yo creo que hay progresos. En Galicia creo que la gente tiene una natura comunicativa, todos, y entonces eso ayuda mucho porque la idea para progresar en inglés tiene que practicar, y es el objetivo en esos cursos. Hay una parte de como aprender, aprendizaje, pero lo importante es la gente hablando, hablando, hablando en inglés con el vocabulario profesional que necesita. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Adega Condes de Albarei despide este 2025 con grandes momentos e recoñecementos á calidade dos seus albariños e o seu labor cooperativo. Este 2025 arrancaba coroando os albariños Condes de Albarei como o mellor viño novo de España nos premios Baco, ao ser distinguido como mellor albariño, mellor branco e gran Baco de Ouro Luis Hidalgo. O buque insignia da adega Cambadesa tamén recibiu unha das mellores puntuacións da Guía do Viño Cotián editada por Opus Wine, o que o levou a figurar no cadro de honra desta prestixiosa publicación. A súa frescura e intensidade aromática valéronlle para alcanzar grandes puntuacións nas mellores guías, como os 93 puntos na guía Grumets, os 90 en ABC ou os 91 na guía A Semana Vitivinícola. Tamén se alzaba coa medalla de ouro na guía de viños destilados e adegas de Galicia. O albariño Condes de Albarei Enxebre, primeiro viño branco español de maceración carbónica, tamén destacou con varios premios e recoñecementos, como os 93 puntos conseguidos en Grumets ou o ouro na guía de viños destilados e adegas de Galicia. Pola súa banda, o albariño Condes de Albarei Carballo Galego, singular polo seu método de elaboración ao ser fermentado e criado en barrica de carballo galego, recibía o gran ouro na guía de viños destilados e adegas de Galicia e lograba os 93 puntos na guía Peñín. Tamén houbo recoñecementos para a adega Pazo Baión, adquirida por Condes de Albarei en 2008. O albariño Pazo Baión, crianza sobre leas de 6 meses, lograba os 93 puntos na guía Proensa, 92 puntos na guía Peñín e a guía de viños destilados e adegas de Galicia recoñecía a súa calidade coa medalla de Ouro Plus. O outro viño de parcela, Pazo Baión Vides de Fontán, elaborado coas uvas das parcelas máis altas da Leira e con crianza de 2 anos en fudres de carballos e ovo de formigón, era premiado con 96 puntos na guía Proensa, 97 nas guías Grumets e a Semana Vitivinícola e medalla de gran ouro na guía de viños destilados e adegas de Galicia. Ademais, a adega Condes de Albarei recibiu neste 2025 o Premio Cooperativas Agroalimentarias de España na categoría Igualdade de Oportunidades polo seu compromiso coa equidade de xénero e a súa implicación na promoción dunha cultura cooperativa inclusiva. Pola súa banda, a adega Pazo Baión ocupaba as páxinas da publicación National Geographic, onde sinalaban o traballo desenvolvido por Condes de Albarei na finca e destacaban que o proxecto de enoturismo que leva a cabo nel é de referencia a nivel mundial. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de Origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. O proxecto Vinevox foi designado finalista no Premio PTV, Plataforma Tecnolóxica do Viño de Innovación 2025, na categoría Proxecto I+D+I consorciado pola candidatura Emprego de sarmientos procedentes de poda de vide para a fabricación de papel e cartón, Vinevox. O recoñecemento pon en valor o traballo conxunto de Ence, Adega Matarromera e Pago de Carraovejas para impulsar solucións de economía circular aplicadas ao sector vitivinícola. Vinevox é un proxecto de investigación e desenvolvemento de cooperación centrado na valorización integral e en fervenza do residuo de poda da vide, os coñecidos como sarmientos, para obter polpa de celulosa renovable e a partir dela validar demostradores de papel e cartón. O obxectivo práctico é que eses materiais poidan empregarse en caixas de embalaxe e etiquetas vinculadas ao viño, pechando o ciclo dende o viñedo ata o packaging. Explican dende o proxecto que o enfoque responde a un reto real do viñedo, a correcta xestión dos restos de poda, propoñendo unha alternativa de maior valor engadido fronte a opcións tradicionais. Neste marco, Vinevox alíñase coas exixencias normativas que limitan a queima de residuos vexetais na contorna agraria e expón unha vía tecnolóxica que combina sustentabilidade e aplicabilidade industrial. Os avances do consorcio permitiron demostrar a viabilidade técnica de utilizar materia prima procedente do sarmiento valorizado para obter papel con prestacións adecuadas para o seu uso en etiquetas e caixas de cartón, mantendo parámetros de resistencia e dureza requiridos. Dende os responsables da iniciativa explican que ser finalistas da PTV reforza unha idea sinxela: o que hoxe é un residuo de poda pode converterse nunha materia prima renovable, útil e verificable para caixas e etiquetas, sen perder de vista a viabilidade técnica e a aplicación real en adega. O Centro da Cultura Gastronómica das Rías Baixas xa é unha realidade. O espazo situado no Pazo de Quintáns en Sanxenxo foi inaugurado esta fin de semana polo presidente da Xunta, acompañado polo presidente da Deputación e o alcalde de Sanxenxo. As distintas estancias do Centro da Cultura Gastronómica contan con paneis interactivos e experiencias didácticas centradas na nosa gastronomía, na orixe dos produtos da nosa terra e na paisaxe. Conta tamén cunha sala de degustación. Ao mesmo tempo, o complexo será a sede da Concellería de Turismo de Sanxenxo. A segunda parte máis importante que ten e do que vive Sanxenxo é da gastronomía. Polo tanto, había que vincular todo este espazo, toda esta finca, todo este edificio, vinculalo á gastronomía. O Concello fíxose con este pazo hai agora 20 anos por 1,2 millóns de euros. Dende o 2019 este BIC experimentou unha fonda rehabilitación con fondos municipais, europeos e estatais. O proxecto de transformación no Centro da Cultura Gastronómica das Rías Baixas foi financiado ao abeiro do Plan Territorial do Litoral, impulsado polo Goberno galego e dotado con máis de 29,3 millóns de euros de fondos europeos Next Generation. Nós queremos que este espazo non sea utilizado solamente polo Concello de Sanxenxo, sea un referente en Galicia. Nós queremos que este espazo sea o embaixador desa Galicia calidade. Sanxenxo vive do turismo, pero aquí o turismo está representado neste espacio, que é paisaxe, porque todos os que estades aquí pasastes hoxe pola vidriera, donde Otero Pedrayo facía mención sempre nos seus escritos á vista magnífica que ten esta vidriera que temos na parte de arriba do Pazo de Quintáns. Polo tanto, temos o paisaxe e temos a gastronomía, e tuvestes todos, me imagino, coa oportunidade de esa Galicia calidade, demostrouse nesa mesa, esa foi o inicio, despois vamos a ter aquí un pequeno pincho que tamén vai a servir Pepe Vieira, que lle quero dar as gracias pola explicación que fixo dos produtos, e tamén a Miguel o de Casa Aurora, que está por aí, me parece, que nos sirveu os viños. No acto de inauguración, o presidente da Xunta apostou por seguir fomentando iniciativas turísticas que contribúan á diversificación da oferta e á desestacionalización da afluencia de viaxeiros, co obxectivo de seguir avanzando cara a un turismo de calidade e sustentable. Que pretendemos aquí? Pois exactamente o que se falou. Aquí saben moita xente no Brao. E está moi ben, que aquí non sobra ninguén. Aquí damos a benvida a todo o mundo. Esas cousas que hai por aí dicindo que xa temos demasiada xente, que non teñen que vir aquí. Non, non, aquí non sobra ninguén. O que temos que conseguir é que, primeiro, que a xente veña cada vez máis repartida durante o ano. Vai ser inevitable que veñan os meses do brao, porque cando a xente pode descansar, ten vacacións, pero cada vez hai máis xente que pode vir durante todo o ano, e, polo tanto, eso é o que temos que intentar conseguir. E cada vez temos que conseguir que a xente que veña aquí veña con máis capacidade adquisitiva, con máis ganas de novas experiencias e con máis ganas de disfrutar doutra maneira, aparte das tradicionais, doutra maneira, porque eso é economía, son novos nichos de mercado, de oportunidade, de hostelería, para eso tamén hai que saber formarse. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Syngenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.